O Concello de Outes está realizando unha posta a punto na Edar de Cando, unha inversión de máis de 50.000 euros procedente do remanente de tesourería para pôr a funcionar esta depuradora. O Concello de Outes vende a cometer melloras na estación depuradora de augas residuais situada en Cando. O alcalde visitou esta mañá a estación depuradora en compañía de varios técnicos para comprobar o resultado da actuación coa que se pretende poñer a funcionar novamente esta infraestrutura e con elo mellorar a rede de saneamento do municipio. Estamos agora visitando esta estación depuradora de augas residuais que temos aquí na parroquia de Cando e que foi obxecto de unhas reparacións e melloras, posto que levaba xa varios anos en funcionar, non? Basicamente o que queremos con esta actuación é iniciar unha serie de actuacións destinadas a mellorar a rede de saneamento, o sistema de saneamento do noso concello, porque consideramos que é algo esencial, non? Basicamente non só un servizo público para a ciudadanía clave, senón tamén para cuidar o noso medio ambiente, nomeadamente a nosa ría, non? E, estas son as obras que se desenvolveron aquí, xa digo, son as obras de reparación para poñela en funcionamento o antes posible. O Concello outense realizou unha inversión de máis de 50.000 euros do seu remanente de tesourería para reparar e mellorar o sistema de saneamento nesta estación depuradora. O alcalde de Outes considera esencial manter esta infraestrutura nas mellores condicións. Pois estas obras foron financiadas cos remanentes do noso concello, foron aprobadas estas obras en novembro do ano 2020 e tiveron un custe de algo máis de 50.000 euros. A decisión do Goberno do Estado de suspender as regras de gasto e de estabilidade orzamentaria permiten aos concellos usar os remanentes de tesourería que no caso de Outes ascendía a máis de 4 millóns de euros.